este maravilloso percorrido polos relatos de Sira. A verdade é que nos envolve nunha gaiola. Hai que ler o libro, obviamente, sabedes, para enterármonos de todo, do interesante que é toda esta historia. Bueno, a mí toca me ler a última pasaxe e a súa chegada a México de volta, vale? E o rostro que Sira contempla no espello a súa chegada a México é unha xeografía de dor e lembranzas terríveis. É a imaxe do último retrato dunha Sira de ollos tristes que, como un agoiro, pintou Francisco Miguel. México aloumiña, acolle con agarimo e sementa esperanza. E dinos, Sira, pensaba no tráxico e doloroso que fora para min o regreso á miña patria, e no distinta que volvía aquela que saíra coas ilusións postas en España, a muller que 9 anos antes estivera no mesmo lugar. Visións e lembranzas, todo pasaba por diante de min. Pero a realidade foi máis triste cando o meu rostro se reflectiu no espello e vi unha muller fraca, bella, co selo imborrável dos que sofren e viven grandes dores. Ia cara ao país dos meus fillos. O aire fino de México acariciaba o meu rostro como unha caritativa man que tentase borrar todo o triste pasado. Alzando os ollos ao ceo, implorei: terra mexicana, terra fermosa e xenerosa que a tantos seres das hospitalidade. 3 fillos che dou. Estende sobre eles o teu corazón e gárdamos da horrible traxedia que vivimos en España. Gracias.